Un ano máis, os mozos foron os principais protagonistas da conmemoración do 25 de novembro no Barbanza. En Ribeira, os alumnos de primeiro da ESO elaboraron cos seus propios lemas as pezas que compoñen este muro en contra da violencia. Todas estas pezas xuntas forman unha mensaxe moi clara. En Ribeira non hai lugar para a violencia de xénero e ímos seguir traballando para construir relacións máis xustas, máis igualitarias e máis libres. O acto de hoxe quere poñer o foco especialmente no alumnado, nas relacións máis novas, que son as que están a construirse a un presente diferente. E por iso, o primeiro bloque deste encontro está dedicado ao proxecto que prepararon as rapazas e rapaces de primeiro da ESO dos centros educativos de Ribeira, coas súas mans, coas súas ideas e coa súa creatividade. Busca axuda, nunca estás soa. Denunciamos un mundo sen machismo. Isto xa non é un show. Fabriquemos igualdade. Gañaremos a batalla só se loitamos. Os actos continuaron na Praza do Concello coa lectura dun manifesto a cargo de representantes da corporación e diversas entidades sociais. E para concluir procederon a plantar unha oliveira en lembranza das vítimas da violencia machista. En Boiro, a música foi o eixo condutor duns actos nos que os estudantes de secundaria exhibiron as pezas musicais elaboradas nos obradoiros de creación pola igualdade. Gardouse tamén un minuto de silencio e procedeuse a apertura dunha exposición que repasa os fitos máis destacados no longo proceso de loita feminista na procura de igualdade de dereitos entre ambos os dous xéneros.